Punto quinto, proposta de acordo que formula o Grupo Municipal do Partido Popular en solicitude de ejecución da obra denominada Variante do Tamara. Exposición de motivos. Entendendo a necesidade da realización das obras que competen á chamada Variante do Tamara por ter unha comunicación diaria fluida do noso pobo, creemos preciso que dito proxecto sexa incluído nos vindeiros plans de obras do noso Concello, tanto no complementario do 2020 como no POS Plus 2021. Por todo exposto anteriormente, este Grupo Municipal propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: proceder á execución da denominada Variante do Tamara e a inclusión de dita obra nos vindeiros plans que sexan obxecto da mesma. Pasamos a votación. Vai no, o sea, quero dicir, a proba é... Cando o equipo de goberno estima oportuno levarlo a cabo. Estudiaremos, como dixo outro día na comisión, temos que modificar o proxecto que hai feito por anterior equipo de goberno no ano 2014-2013 do Partido Popular, porque o proxecto que está aí non serve para executar a obra como realmente entendemos que debía de quedar. É dicir, supostamente o equipo técnico do Concello, neste caso o arquitecto, dixo que o presuposto, o proxecto que está feito aí ahora mesmo polo anterior mandatario do Partido Popular está moi asustado a un importe que eles lle puseran para sacar adiante no seu momento e que lle faltarían moitísimas cousas. Tema de aceras, tema de iluminación, tema de recollidas de fluviais, etc. Só iba o tema da unha U prefabricada no regato e o que é o acondicionamento da estrada sen máis. Eu creo que se fai, evidentemente, unha vez que se invirte, habrá que facer co correspondente suministros de recollida de fluviais, por lo menos canalizacións para deixar para o nomeado farolas ou o que se lle queira poner. Entón, bueno, se dixo outro día que estaba o equipo técnico reformulando ese proxecto para intentar levar a cabo e que levaremos cando creamos oportuno. Parecenos correcto que faga todo eso que nos interesa que se faga a cabo, porque esa variante o que supone unha conexión directa cos centros de ensino e, ademais, vai a ser un alivio en moitos momentos de necesidade, un alivio de tráfico, estamos referindo, evidentemente, para determinados eventos que se están celebrando no pobo. Asimismo, non solamente temos que pensar nos centros de ensino, sino que tamén consideramos que, por exemplo, o entorno que hai frente ao instituto sería o lugar idóneo para a instalación dunha fórmula das... Estamos falando da Variante do Tamara. Sí. Cíñase ao punto, vale. Estou ceñindo o punto. Estou falando da Variante do Tamara respecto ao que pode significar a construcción desa vía. E se vostede, se me permite, se vostede está falando de que a obra que se faga dunha vez e que se faga con todas as garantías, con todas o que vostede di, instalación de alumeado, saneamento, recollida de fluviais, pareceme perfecto, estamos completamente de acordo neso. Pero é unha mágoa que, por exemplo, non o tivera en conta cando fixo a reforma da Avenida de Santiago, cando nos lle pedimos que acometese xa as beirarrúas, a reforma das beirarrúas, que era unha entrada para o noso Concello, que fixese tamén a obra necesaria. Digo que se tiña o punto. Eso, lembramos e preguntas, podeu comentar, pero agora estamos co punto da Variante do Tamara. Que ten que ver a Avenida Santiago agora? Non ten nada, o que ten que ver é que o mismo que pretende facer agora nesta, que lle estou dicindo que é o correcto, eu lle estou poñendo de exemplo que o que non fixo vostede na Avenida de Santiago. É o que vostede entende. Perfecto. Sí. Estamos tenidos a este punto, a Variante do Tamara, que é o que temos que debatir hoxe. Podríamos facer en 50.000 obras. Eso que vostede está dicindo. Sí, pero vostedes son o equipo de goberno, por eso vostedes toman as decisións, por eso vimos a un pleno onde os únicos puntos que se traen son os nosos. Perfecto, sí, por suposto. Eso quer decir que non había moito interés en facer agora este pleno, para que vexan, cando antes reclamaban que debía de haber máis plenos nun concello como noso, e realmente non hai tantos puntos que votar, porque estes todos que estamos comentando aquí saben de atrás. Por favor, señora, non interrumpa constantemente, vale, porque estes puntos que estamos debatindo se viñan en outros plenos. O da Variante do Tamara xa fai o ano pasado, volviu a vir, sí ou non? Sí ou non? Sí. Bueno, pois está, é dicir, é unha cousa reiterativa, que xa estivo o ano pasado. E vamos a seguir reiterando. Perfecto, vale, pois entón, quer dicir, non era unha cousa tan presente quanto era o pleno. Si nós xa temos contemplado no momento en que podamos acometer esa obra levado a cabo nun plan de obra. Se usted ten contemplado todo, a verdade é que nos marchamos para casa e cando o equipo de goberno consideramos todo o bloque, sentados e escoitamos. Perdón, cando o equipo de goberno considera oportuno, nada máis.
Vostede di que non era necesario un pleno porque a veces non ten contenido. Pues eu penso que hai cousas que se poderon traer este pleno non se trouxeron. Repito, tienes o punto. Despois, nos vamos a preguntas. No, isto non é da revolta de preguntas. Isto é de debate do que vostede nos está dicindo a nós. Vostedes están nos cortando a nosa intervención porque só nos podemos tener a este punto. Evidentemente, Nos teñéndonos a este punto que vostede di que non había contenido suficiente e eu digo que comprometeuse no pleno anterior a traer unha serie de medidas en este pleno, non se fixo. O día de agosto tuvemos unha reunión aquí na que se falaba de que nos dimos de carta blanca no tema das bonificacións, as escolas deportivas, a escola de música, todos os diferentes temas de conciliación que hai no Concello, que tampouco os trae este pleno, desde o de agosto. Nos demos de carta blanca. Dixemos que fagan ustedes unha previsión de que se pode facer, o sea, que por puntos para traer o pleno, hai máis, O sea, que non nos diga que non... Iso todo está feito. Bueno, Vale? pero aquí non está. De feito, temos a reunión despois precisamente cando nos entregaron por parte do equipo de intervención toda a documentación que nós le pedimos no seu momento. Vale? Referente a esos puntos todos. Para eso quedamos despois do pleno a facer unha reunión e aclarar esos puntos todos. Vale? O sea que non... Sí, o sea que se vostede non está enterada é problema seu, pero a reunión está posposta para despois do pleno para mirar esos puntos. Pero tamén pudose facer antes do Podemos facer moitas cousas si o personal... Perfecto, pasamos a votación. No punto. Votos a favor. Apróbase por unanimidade.